A defensa, divulgación e estudo do arte románico que se atopa nos concellos de Chantada, Taboada e Carballedo son os puntos fundamentais nos que se basea a Asociación de Amigos do Románico da comarca de Chantada, que se daba a coñecer o pasado sábado nun acto no que participou a directiva da asociación. Vamos a encetar unha andaina, non en solitario, senón que nos van a acompañar persoas que teñen sensibilidade e respeto pola arte románica. Convencidos da prioridade que teñen certos monumentos románicos dos tres concellos que compoñen a nosa comarca, Carballedo, Chantada e Taboada, que precisan de ser divulgados, estudiados e defendidos, nunha palabra, dignificados. Baixo estas premisas faremos un plantel de traballo de base concretado en múltiples estudos, non só do monumento en sí, senón tamén de outros elementos que emerxeron do contexto románico, co fin de rescatar a súa historia en todas as modalidades que se concretan neste tan particularizado microcosmos que conforma a nosa comarca dentro do contexto da Ribeira Sacra. Monumentos relixiosos, civís e militares espallados por toda a comarca que a asociación tratará de poñer en valor. Traballo para o que piden o apoio de veciños e de institucións religiosas e gobernamentais tanto a nivel estatal, autonómico, provincial e tamén municipal. Saiban desde xa os tres concellos da comarca que non lles vamos a pedir diñeiro, pero si arranxos moi concretos e moi prioritarios, non caprichos ou vendetas partidistas. E neste seremos moi serios e moi contundentes, porque a situación de deterioro dos nosos monumentos así o exixe. Xosé Lois fixo un pequeno repaso polas problemáticas que presentaban algúns dos templos máis representativos da comarca, como é a mala comunicación ou as deficientes sinalizacións. Así referiuse, por exemplo, á igrexa de Chouzán en Carballedo, templo que foi trasladado polo encoro a un lugar sen acceso a mediados do século pasado, dificultade que limita tanto o seu mantemento como as visitas á mesma. Problemas similares son os que sofren outros templos. Falamos das máis necesitadas de atención e reparo, as que coas súas cicatrices berran a desfeita, berran a súplica. Por iso temos que atendelas con contundencia. Outro dos templos sinalados polo historiador foi a igrexa de Santa María de Pesqueiras, declarada Monumento Nacional e esquecida por patrimonio durante varias décadas, engadía Xosé Lois, en a que se fixeron arranxos arbitrarios. A asociación pide un uso que o va parte do seu abandono. O antigo mosteiro de Pesqueiras precisa con urxencia darlle unha función que responda a actos que estean en consonancia co espazo para o que foi construída. Pensamos en música clásica religiosa, teatro religioso, poesía e tantas outras expresións que concernen a este espazo místico. Como foi o acto litúrxico e musical que se levou a cabo ano pasado neste templo, onde a música sacra envolveu despois de medio século novamente o templo. Unha actuación que foi o xerme desta nova asociación que terá como liñas principais de actuación un traballo reivindicativo dirixido cara á recuperación de accesos, a sinalización e a iluminación dos templos. Tamén levarán a cabo diferentes actos reivindicativos para rescatar e normalizar diferentes pertenzas patrimoniais en poderes privados, como é a cornisa e o tímpano zoomórtico existente no mosteiro de San Salvador de Asma. Porque a situación de deterioro dos nosos monumentos así o exixe. Permitir e consentir ese silencio, para rescatar e normalizar esas pertenzas que conforman o conxunto do antigo mosteiro, debemos e vamos realizar xestións co párroco, coa Asociación de Veciños do Convento, para tomar unha decisión clara sobre a independencia da que debe gozar este antiquísimo monumento. E para isto tamén temos previsto realizar algún acto de música sacra no recinto da igrexa. Repasou as deficiencias da igrexa de Fornas e outras moitas da comarca, carencias que constatan dende a asociación, pero non só queren poñer en valor o patrimonio material, senón que tamén reclaman a valoración do inmaterial. Temos espazos moi concretos dese patrimonio inmaterial no espazo do Monte do Faro, un espazo inmaterial románico que configurou o trovador Xoán de Requeixo coas súas 5 cantigas dedicadas a Santa María do Faro e a súa ermida,
Estas e outras propostas, entre elas a creación dun completo arquivo do románico, foron explicadas e presentadas diante de numerosos asistentes que acudiron á presentación da Asociación de Amigos do Románico da comarca de Chantada o pasado sábado. Acto no que estiveron presentes a totalidade da xunta directiva provisional da nova entidade que animan os veciños a unirse a esta iniciativa. E para rematar, queremos facer un alegato a todos os presentes e a todas as persoas que teñen sensibilidade, que tedes sensibilidade e respeto polo noso patrimonio, que vos integredes nesta asociación para agrandar os espacios, os principios definidos no noso estatuto fundacional e traballar por unha causa que merece a pena. A Asociación de Amigos do Románico da comarca de Chantada é un ente plural, democrático e aberto que remata de constituirse e ademais espera nun prazo razoável